Hoy se iniciaron las obras de mejora del tramo de la carretera U101 que une el Parque Tecnológico con Maceda. Supondrán una inversión de 11 millones de euros en una actuación que se llevará a cabo a lo largo de 15 kilómetros en los términos municipales de San Cibrao das Viñas, Pereiro da Aguiar, Paderne de Allariz y Maceda. Los trabajos tienen un plazo de ejecución de 24 meses. Tras visitar el inicio de estas obras, la conselleira de Política Territorial, María José Caride, visitó las obras ya terminadas del tramo anterior de este vial, que une la Tecnópole con A Granxa, un recorrido de 5 kilómetros en el que se han invertido un total de 4 millones de euros. Esta obra, que hoxe rematamos, supuxo un investimento para a Consellería de Política Territorial de arredor de 4 millóns de euros para executar estos 5 kilómetros. Fixemos algunhas actuacións que ademais tiñan como obxectivo mellorar a seguridade viaria e, polo tanto, facendo glorietas nos sitios donde tiñamos pois intersección con outras estradas ou, como decía o alcalde, co cimiterio, para que podamos ter unha mobilidade moito máis segura a carón desta estrada.